O Mariantes Barbanza Clínica Mares avanza na Liga Galega de Rugby, onde é oitavo na xeral e segundo no grupo B. Os barbanzans perderon o seu último partido co Ferrol. A Liga Galega de Rugby conta este ano con novidades na primeira división senior masculina, onde están marcado o Mariantes Barbanza tras a fusión dos equipos. Logo dunha primeira parte na que se definiu os 6 conxuntos que lotarán polo título, o conxunto barbanzán quedou enmarcado no grupo B, e o oitavo clasificado na xeral e o segundo nesta agrupación do 7º ou 11º posto. A aventura do Mariantes Barbanza comezou con encontros exixentes para o conxunto que alterna partidos como local no campo de Santa Lucía en Rianxo co de Monteporreiro en Pontevedra. Quedaronse fora da loita polo título, pero poden rematar a campaña como mellor equipo do grupo B, algo que teñen na súa man. Esta fin de semana disputouse a 14ª xornada da Liga e os barbanzáns medíronse ao Ferrol, quinto clasificado na xeral. O conxunto de Ferrolterra non deu moita marxe aos visitantes que caeron por 40-7 ante un dos conxuntos máis destacados da competición. Agora o principal obxectivo do Mariantes Barbanza é seguir medrando como equipo e consolidarse na Liga de cara á vindeira campaña, ademais de rematar esta temporada un máis alto na clasificación, o ser un dos favoritos para liderar este grupo. Na vindeira xornada, a 15ª, o equipo Barbanzán descansa, polo que volverá a acción o 1 de marzo ante o Fendetestas, último clasificado.